Lembrádesvos da promesa electoral que fixo Nova Castro na campaña de 2023? A de prometer que en 2 anos todas as parroquias de Pontereas terían saneamento? En PEC, isto non nos lo creímos, xa que sabíamos que isto era algo imposible de facer. Non obstante, en novembro de 2023, preguntámoslle se mantiñan o compromiso e esta foi a súa resposta. Queres a resposta. O compromiso eu manteño. E en xuño de 2024, volvemos preguntar. Que non se diga que non damos oportunidades, porque quen avisa non é traidor. Pero eles, R que R, outra vez, dixeron que sí. Xa pasaron 2 anos, esgotouse o tempo, e a realidade é esta. Pontereas continúa sen saneamento, as parroquias seguen sen saneamento, e o proxecto que plantexa o goberno é caro, insostible e vello. Non foi un erro, avisámolos en novembro, avisámolos en xuño. As 2 veces deron a súa palabra e as 2 veces mentiron. Nava Castro mentiunos, mentiu os veciños co saneamento e a saber con que máis cousas nos está a mentir este goberno. Nós, dende aquí, dende Caldepec, seguiremos informando. Corto e cambio.